beautiful. Them are the sort of... I wanted a napkin. And make a nice wedding Well, present. napkin. Make a nice wedding present. Well, it is, but it's more or less a wedding present. Is it? More or less. Os viaxeiros contan que a chegada a Vigo dende o mar convértese nunha lembranza imborrable, a ría e acolledora. En tempos destes peiraos partiron centos de milleiros de migrantes cara a América. Hoxe o transporte de pasaxeiros concéntrase no tráfico de turistas, unha actividade, a dos transatlánticos, que aumentou nos últimos anos. Os enormes pazos flotantes aproveitan as características naturais da baía, o abeiro dos ventos e cunha anchura de máis de 3 km e bo calado que a fai ideal para o tráfico de lecer. En 2001, un total de 57 cruceiros fixeron escala en Vigo con máis de 50.000 pasaxeiros. A maioría das liñas proceden de Gran Bretaña e do norte de Europa. Southampton acostuma ser o porto habitual de saída. É o momento de descubrir a gastronomía e facer compras. Con el consiguiente daño para el entorno y la economía de la región. Para combatir los incendios, las autoridades han movilizado a cerca de 4.200... Enrique Font chegou a esta cidade hai 50 anos cun barquiño de madeira nas súas mans. Adorna, unha embarcación tradicional que inventaron os povos celtas, é unha das obras máis apreciadas por este topógrafo xubilado. Agora, di, os turistas gastan os cartos noutras cousas. Hoxe reciben cargos a medida dende distintos puntos do estado, dende traíñas de remo ata antigos navíos. O Porto ofrece con estas personaxes a súa faciana máis coñecida, pero un porto é un país de 1000 facianas. O viaxeiro só ten que estar disposto a abrir os ollos para descubrir un mundo en plena efervescencia, un mundo por descubrir. O Porto foi e segue a ser un lugar no que o home se relaciona co mundo. Ademais de traballar e comunicarse, o ser humano aprendeu tamén a divertirse co mar. O Club Náutico celebrará dentro de 4 anos o seu centenario. En tempos, un club elitista hoxe abriuse a Vigo e é a referencia deportiva de toda a cidade en especialidades náuticas. Manuel Frade é o seu presidente dende hai 6 anos. O seu mandato cadra coa maior apertura desta institución á cidade. 2000 escolares son cursillistas do náutico. El puerto deportivo del Real Club Náutico de Vigo es una concesión que finalizará en el año 2011 y que cuenta actualmente con unas 450 plazas de atraque. El entorno, como se puede ver, es un entorno muy bonito y creo que embellece al mismo tiempo toda esta nueva obra que se ha hecho sobre abrir Vigo al mar. O deporte náutico é, por dereito propio, unha das industrias diversas que xeran emprego e riqueza na ría de Vigo. É a parte máis estética dunha cidade que medrou ollando cara ao mar. Dende hai 2 anos celébrase o Salón Náutico, un certame no que se expoñen as últimas novidades do sector. Co gallo desta exposición, todos os amantes de navegación se reúnen en primavera baixo a ponte de Rande para celebrar a maior concentración náutica de Galicia. A pesca é un traballo duro mar adentro que ten as súas propias regras ao chegar á terra. Pero falar de pesca en España exixe botar a memoria cara atrás, porque aquí naceu a que foi a maior empresa pesqueira do planeta de mediados do século XX. Xosé Comesaña e Delmiro Gómez viviron xuntos a traxectoria do grupo empresarial Mar, os seus comezos a final da Segunda Guerra Mundial, o seu liderado nos océanos a comezos dos 70 e o declive dos últimos anos que o levou ao peche. A enorme fortaleza construída en 1952 con 65.000 metros cadrados significou o lanzamento dunha flota que axiña sería coñecida en todo o mundo. Qué tristeza me da ver ahora el edificio así. Pensar que pasé 37 años de mi vida aquí, me dan ganas de llorar.
A poderosa flota de mar, con máis de 1.100 empregados, chegou ter 103 barcos que dominaban os atraques do litoral vigués. Mar vivía allea a posguerra española, o negocio do peixe e a vento en popa e os salarios eran bons. Os políticos da España da posguerra visitaban con frecuencia a factoría. Nos camposantos do litoral irlandés hai numerosas tumbas de mariñeiros galegos. As súas viúvas, a súa ollada perdida, foron tristemente coñecidas na factoría. Múltiples causas acabaron por afundir este mastodonte industrial. O seu buque insignia, o Mar de Vigo, un arrastreiro de 105 metros de eslora cunha factoría a bordo, acabou os seus días de gloria varado ao borde dunha praia arxentina. A pesca fai que o porto teña o seu propio reloxo. Hai actividade ás 24 horas do día. O caer a noite sae a flota de baixura e comézase a preparar a frenética actividade que se porá ao límite cando cheguen a porto cargados de peixe. E durante todo o día prodúcese a entrada de buques de altura chegados dende máis lonxe, a tempo de entrar na subasta. Son as 5:30 da madrugada no Berbés, o lugar onde naceu o porto a mediados do século XIX. A grande urbe está dormindo nestes intres. Esta noite contabilizáronse 5 vacas da costa galego-portuguesa, varios espeteiros e espadeiras e un palometeiro. A esta cantidade súmanse as 65 toneladas que un día como hoxe chegaron a lonxa por terra procedentes doutros portos. Tras a descarga, os vendedores colocan coidadosamente o seu xénero e prepárano para a subasta. O ambiente está tenso, á espera de que comece o subasteo. A carreira comezou. Esta caixa con cigalas vendeuse por 48 euros. Estas pescadas, que hoxe se puxaron entre 8 e 10 euros, sairán dentro duns minutos cara a unha praza de Madrid. O bo comprador sabe esperar o prezo xusto e alzar a voz cando lle interesa o produto. A axilidade nas operacións decide en segundos o resultado de toda unha xornada. Este foi un día tranquilo. Pasadas as 7:30 da mañá, coas primeiras luces da alba, acaba a xornada para uns e comeza para outros, os transportistas que levan o peixe ás grandes prazas de Madrid ou Barcelona. Outras pezas marchan cara aos mellores restaurantes do país. E algunhas véndense a escasos metros do Berbés, nunha das prazas con máis sona da cidade. Na lonxa de baixura aínda se pode atopar algún barco que chega rezagado. O novo Xouba é o último en chegar e ven ata os topes de Sardiña. Nesta especialidade pesqueira, as saídas son dunha única singladura. Cunha actividade máis pausada, os viveiros de marisco crían miles de crustáceos con auga do mar. Están a tope, Además, a ver calceas ou non, a ver tienen la vena dura. A captura do peixe, que foi reservada durante séculos ao sexo masculino, ten unha notable excepción ao chegar a terra, único momento no que se produce unha presencia predominante da muller.
Elas son as donas da lonxa e da venda do peixe e do marisco. No resto de actividades industriais do Porto non se voltará a repetir esta situación. Dame 50, 2,40 con 51, dame 50 céntimos. Son as 8 da mañá. O Porto ten o reloxo afinado. Tras o primeiro aviso, o da pesca fresca, soa de novo o espertador, desta volta dende outro lado da ría. Cada mañá, dende as localidades de Cangas e Moaña, chegan traballadores e estudiantes que acenden as primeiras luces da cidade. En calquera época do ano, o tráfico marítimo de pasaxeiros é o medio de transporte público habitual para milleiros de persoas. Mentres a cidade toma o seu primeiro café, os bares do Porto despachan un contundente xantar aos traballadores que acaban a súa xornada. Noutros momentos, tabernas para camiñantes solitarios, ás 8:30 da mañá se atestan de estibadores esgotados e famentos. Como as tripulacións que non entenden de horarios, cando o sonar detecta un banco de atúns, os cafés do Porto marcan as súas propias horas repartindo bocadillos de lulas. Hai recursos mariños que veñen de moi lonxe, das Malvinas, Terra Nova ou África. O arrastreiro asiática chegou hai unhas horas do caladoiro das Illas Malvinas. As súas adegas están repletas de lula. O seu enorme bandullo de aceiro chimpará 2000 toneladas de cefalópodo. A flota conxeladora española é a segunda máis importante do planeta e ten os seus maiores activos en Vigo. Para dar servicio a estas capturas deseñáronse enormes cámaras de conxelación á beira do mar. Esta é unha delas e no seu interior gárdanse especies procedentes de todos os mares do planeta. Antes de chegar ás casas, en forma das típicas anelas, se clasifica por tamaño e se coloca en palés de entre 1,5 e 2 toneladas. Ademais do almacenamento en cámaras tradicionais de frío, esta empresa especializada dispón dunha das cámaras de conxelación de peixe máis moderna do mundo, totalmente robotizada e controlada por un complexo programa informático. Estamos a 22 graus baixo cero. Cunha altura de 30 metros, a cámara é percorrida en segundos polos robots. Se hai un oco libre, o cerebro artificial dará o aviso. O mariñeiro do conto quedouse niso, nun conto. As capturas mídense en centos de milleiros de toneladas e a propia pesca viuse obrigada a deixar sitio a outra industria, a mercante, que é actualmente o verdadeiro sostén do transporte moderno. Un porto como o de Vigo é un organismo vivo moi complexo, un lugar que ten as súas propias regras. Aquí traballan 600 empresas que de modo directo e indirecto dan emprego a 35.000 persoas. A autoridade portuaria é o cerebro que xestiona a intensa actividade e controla as concesións nesta zona emerxente. Somos gestores de infraestructuras, fundamentalmente, y prestadores de servicios portuarios, pero yo creo que destacaría la parte de gestor de infraestructura portuaria. Hoy cada vez más, son un tipo de obra por su tamaño, son lentas, son complejas, hay que estar muy pendientes de los temas medioambientales cada vez más, y entonces nuestra obligación y nuestra devoción en este caso es ser verdaderos gestores, es poner a disposición del mercado, de las empresas, poner las infraestructuras adecuadas, y cuando hablo de infraestructuras hablo de todo tipo, no solo me refiero a muelles, sino de todo tipo, pues desde los accesos, los muelles, el personal especializado, el control de las distintas concesiones que existen y que están prestando determinados servicios al margen de la propia autoridad portuaria, como pueden ser el de prácticos, amarradores, remolque. Es una labor en muchos casos casi de coordinación de muchísimas empresas. Como decía al principio, operan aquí más de 600 empresas y el único nexo común que hay en muchos casos es la autoridad portuaria. Unha terceira parte do tráfico portuario procede dos coches, outro tercio se corresponde cos contedores e o resto é mercadoría diversa. O grao de incidencia sobre a cidade é enorme, un 40% do produto interior bruto da cidade está relacionado co porto.
Hai que ser un viaxeiro moi exixente para descubrir os 1000 rostros e recursos que o litoral ofrece ao home. Na terminal de transbordadores no lado oeste da ría atracan diariamente grandes cargueiros especializados no transporte de vehículos. A meirande parte dos coches proceden da factoría viguesa de PSA Citroën, outro dos motores da Medra do sur de Galicia. Este buque vén do porto francés de Saint-Nazaire, cargado de material para construir un novo modelo de furgoneta. A uns metros, o Velázquez está a cargar as súas adegas con máis de 1000 coches que partirán hoxe mesmo cara aos mercados de Polonia e Suecia. A organización é perfecta. En 4 horas, cada chofer pisará o acelerador de 40 vehículos. Un furgón recolle os conductores en grupos de 8 para deixalos de novo no parque de vehículos, onde todo voltará a comezar de novo. O pasado ano circularon por estes peiraos máis de 500.000 de automóviles. O buque laudás de 140 metros de eslora pode desplazarse a 20 nós tras ter engolido 1.300 coches. O barco pesa 10 veces máis. De non ser por esta intensa actividade, a produción da fábrica de automóviles veríase colapsada ante a imposibilidade de atopar aparcamento. É unha das facianas do porto que non existen para os ollos do viaxeiro, como o transporte do granito. Algúns destes bloques pesan 40 toneladas, ningunha outra mercadoría cun tamaño por peza relativamente pequeno exixe tanta forza as lindastres do peirao transversal. A industria galega do granito colocou o Porto de Vigo no segundo posto mundial en movemento de pedra, despois do italiano de Carrara, a capital mundial da mármore. Ao principio destes peiraos exportábanse miles de bloques procedentes das canteiras ao aire libre do Porriño. Na actualidade tense consolidado unha industria de corte e transformación que propiciou a importación de bloques de terceiros países para a súa elaboración. Este bloque cunha tonalidade vermella característica é o mundialmente famoso Rosa Porriño. Este barco chegou esta madrugada de Angola, un dos países con mellores minas de granito de África. A especialización da maquinaria permite realizar en 2 días unha operación que se prolongaría durante case 2 semanas no país africano. Ao longo dos peiraos de todo o planeta apílanse millóns de contedores exactamente iguais a estes. O caixón pequeno dun 6 metros de longo representa a unidade universal na que se miden as mercadorías, o TEU. Todo vale para ser transportado nun contedor, mesmo produtos conxelados. Eiquis está a construir un enorme lindastre de 90 metros de altura que poderá atinxir o costado máis arredado dun supercargueiro. O María Dolores del Mar está considerado un portacontedores de tamaño pequeno. A bordo só collen 350 teus. Neste mundo de proporcións xigantescas existen barcos inmensos que poderían cargar ata 3000 teus, tantos como os están almacenados nos peiraos de Guixar.
espacio adaptado a esta actividade, os caixóns se distribúen ordenadamente en rúas. Por elas circulan unhas lindastres en forma de arco denominadas trastainer, cunha anchura de 22 metros. O operario traballa nunha cabina situada a 21 metros do chan. Estes enormes cangrexos, chamados Rich Stick, recollen e apilan os contedores con precisión milimétrica. Nunha soa xornada de traballo poden desprazar 1000 pezas. Ao longo do pasado ano pasaron por este peirao case 100.000 teus. Se os puxésemos un detrás do outro, a fila de contedores chegaría dende Vigo ata a mesma Porta do Sol de Madrid. Os homes estudiaron durante séculos todas as fórmulas posibles para dominar os océanos. En Vigo está unha das escolas náuticas de referencia en Europa. O Instituto Politécnico Marítimo do Atlántico agocha tras os seus muros a educación de persoas que terán que ler cartas de navegación, entender como se larga o aparello ou reparar un motor de 2000 cabalos de potencia. Mesmo han de saber como se refrixera unha cámara ou esmiuzar un panel electrónico para topar unha avaría. A meirande parte dos grandes pesqueiros de España están gobernados por persoas formadas nestas aulas. Ningunha outra titulación do mundo exixe tanta formación práctica como a de capitán de pesca ou mercante. Antes de se graduar, o estudiante realizará lo menos 2 anos de navegación obrigada. Tengo servicio para los buques Diamante, Diamante, Jade, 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 Topacio, Topacio, Topacio. Buques a la escucha, adelante cambio. Vigo Radio, Vigo Radio, Vigo Radio, aquí Diamante, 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 contestando, recibido, fuerte y claro, cambio. O mar non dá moitas oportunidades. Este moderno simulador de navegación representa a un arrastreiro que botou as redes e está faenando nas proximidades da ría de Vigo. Esta tecnoloxía pode achegarnos moito a realidade. Estamos arrastrando sobre 100 metros de profundidad con la red semipelágica y aquí simulamos la realidad. El alumno, este es el puente de un barco y aquí tiene todo lo que hay en un puente. Poderíase ter escollido a Bahía de Sydney, por exemplo, ou evitar unha colisión ante tráfico intenso ou seleccionar o tipo de barco que se vai empregar. Este barco, si viene al rumbo de colisión, está a una distancia de 2,1 milla, una demora de 351 grados, trae un rumbo de 185,2 grados, una velocidad de 10,2, pasará a media milla por babor e un tiempo aproximado de 8,1 minutos. Nesta ocasión, uns teóricos ventos de 200 km por hora e ondas de 11 metros mandarían o garete á tripulación. O barco é a esencia da navegación e a súa obriga é manter a flote a tripulación e a súa carga. Ese é o obxectivo de milleiros de persoas que traballan nos estaleiros da ría. Esta é unha das factorías máis antigas de Galicia. Hoxe traballa na construción de 2 xigantes portacoches para unha armadora grega. Dentro duns destes barcos, perdidos entre quilómetros de cable e cheiro a pintura e aceite, poden atoparse nun mesmo momento máis de 400 homes, electricistas, caldeireiros, tubeiros, pintores, soldadores. A imaxe dun estaleiro e os seus soldadores seguen estando presente en moitas operacións. Algunhas obras son as mesmas que as que se fan nunha vivenda en terra. Outras, como os motores de 9.000 cabalos, exixen unha atención moi específica. Este eixo principal conduce a hélice que empurrará a nave. En menos dun mes estará rematada e navegando.
O porto do século XXI é un complexo sistema industrial, máis alá de tradicións e lembranzas, un porto que sorprende a curiosidade do viaxeiro. Un lugar para quedarse.